Moi boa tarde, damas e cabaleiros, benvidas e benvidos ao pabillón Vila de Noia de Carballo, onde se disputará a 12ª xornada do campeonato de primeira estatal entre Calvo Siria e Balonmano Reconquista de Vigo. Por parte do equipo visitante, Balonmano Reconquista de Vigo, número 7, Iago Vidal. Número 10, Cristian Remeseiro. Número 11, Alejandro Gómez. Número 13, Javier Freijeiro. Número 14, Sergio Altirriba. Número 16, Geray Siemens. Número 17, Pablo González. Número 18, Martín Rial. Número 19, Pablo Garrido. Número 21, Iago Rivas. Número 23, José Enrique Costas. Número 31, Anso Fontán. Número 33, Agustín Franco. Número 44, Ignacio Costas. El número 64, Hugo Alonso. Adestrador Víctor Garrido, oficial Celso Alonso e Arturo García. E por parte do Calvo Siria, número 3, Aaron Rodríguez. Número 5, Gabriel Castilleira. Número 11, Julián García. Número 13, Hugo Rodríguez Chico. Número 14, Ángel Viña. Número 15, Samuel Veiga. Número 20, Diego Antero. Número 26, Rubén Anes. Número 27, Mario García. Número 32, Darío Calviño. Número 33, Alex Vázquez. Número 34, Carlos Varela. Número 55, Mario Cancela. El número 99, Edu Cousilla. Adestrador, Adrián Dubra. Ayudante, Brais Puñal. Oficial, Manuel Anso Pardiñas. Oficial de campo, Bruno Suárez. Dirigirán o encontro colegiados do Colexio de Castela e León, Paulo Castellano, e do Colexio Asturiano, Santiago Piñera. Anotación e cronómetro para Francisco Camiño e Paula Calvete. Xogadores e afición, xogo limpo e bo partido. Moi boas tardes, benvidos a esta xornada de Primeira Nacional que enfrontará ao Calvo Siria e ao Reconquista de Vigo, o equipo vigués que ven desta xeira de tan bons resultados que o sitúan na parte de alta da táboa, empatadas con o Ar, máis quen é o outro equipo, creo que o Teucro sí que perdiu un partido menos, Lanzarote, perdón, e o Calvo Siria que ven de perder a semana pasada no derbi coruñés frente ao Ar. Calvo Siria que quere seguir con esos resultados que está acabando
na súa casa, fronte será un equipo que ven a moral polas nubes, pois dices conseguir esos bons resultados ante Teucro, tamén no partido a semana pasada na casa. Xa temos aquí ao carón, despois desa presentación, como non? Que tal esa presentación? Déixame poñelo o micro, por favor. Moi boas A tardes. presentación ben, sobran un par de segundos. Xa o falaba con Fernando agora tamén. Pero bueno, unha cousiña nova máis. Que tal, Iván? Efectivamente. Non sei onde poñerme. No, temos que pedir aquí uns acentos distintos. A ver. Dicía que é partido importante contra un equipo que ven cunha xeira de resultados moi bo, está aí na parte alta da táboa, empatado a puntos con Oar e con Lanzarote. A semana pasada ganaron na casa con unha boa victoria ante Teucro. Algo que non proceso de a semana pasada de non realizar un bo encontro, de un resultado ante no derbi. Seguramente que irán resarcirse desa derrota e volver a senda da victoria aquí na casa. Primeiro ataque para Calvo Xiria, que sai na primeira línea con Chimpo, Gabriel e Mario, lanzamento do Chimpo, Pau. vai fora, despois de bater no Pau. Agora primeiro ataque para a Reconquista. Decías, Pablo, xornada moi complicada novamente para o Calvo Xiria. Mais viña hoxe no xornal que o Calvo Xiria en menos dun mes xogou cos 3 primeiros clasificados. Sí, ao final, sobre todo que agora na parte de arriba están habendo moito, hai 3 equipos con empatado a puntos, un partido con 2 puntos menos o Teucro en cuarta posición. Primeiro gol do partido para Anxo Fontán, despois de ese 7 metros provocado por Iago Vidal, que ollo con él, é unha dos puntos fortes do xogo de Reconquista, ese xogo con Iago Vidal, que gana moi ben a posición nesa zona de 6 metros. Como fai 15 días sufrimos con Tate, hoxe espero sufrir tanto, é dicir que defendelo ben, pero hai que ter igualmente con Iago, xa que xa digo, vai ser un xogo que van, entre comillas, a abusar, porque dalle moitas cousas positivas. Pois va de Chimpo para Mario, ese balón que se vai ao longueiro. Si, ya o balón en posesión tocou no teito do pabillón, posesión para Reconquista, boa xogada aí. Moi boa xogada entre Mario e Esa Chimpo. finta de brazos de Chimpo, penetración de Mario, o balón ao longueiro, Labartete. Golpe franco de Cartón Edu. amarelo. Sobre Nacho Costas. Aí pasos, sí, clarísimos de Agustín. Quere correr Calvo Xiria. Mario. Aí contra o mundo. Ben defendido agora por o propio Labartete. Labartete que ven coas protestas polos pasos que pitaron os colexiados. 0-1, ataca a Calvo Xiria, Chimpo Mario. Aí Carlos, prima velocidade, Mario. Para Gabriel, perde ese balón, corre Reconquista, longo. Pase de Nacho. Longuísimo ese balón de Nacho Costas. Anxo, menos mal que non foi o pase acertado, porque non Anxo xa se iba só ante Darío. Ataca novamente Calvo Xiria, anota o seu primeiro gol. Mario, aí outra vez, Pau. Andrés a Pau, corre Nacho Costas, gol de Nacho, agora sí que consigue acabar o contraataque Reconquista, saca rápido Calvo Xiria. Gabriel, balón a Edu. Ahora, boa parada agora de Pablo. Sí que lle no hombro.
Seguimos sin anotar. 4 minutos, 0 goles para o Calvo Siria. 3 paus e agora esta magnífica intervención de Pablo González. Ataca a Reconquista. Nacho, Javier, mal pase, pero recolle ben aí a Labartete, lanzamento. Juan, Sí, mala. Martín Franco. Mario. A ver, Chimpo. Lanza Chimpo. Ahora sí. Primero gol de Calvo Siria neste encontro. Lanzamento de Chimpo, poniendo 1-2. Segunda oleada. Aí pouca contundencia de Mario. Chegou a chocar con Javier, pero continuou o xogador para poder anotar, volvendo a poñerse máis 2 no marcador. 3, minuto 5 desta primeira metade. Ataca Calvo Siria. Volve a desdobrar Carlos, que volve a posición. Permuta entre Gabriel e Chimpo. Separa Mario. Defensa intensa. Pase chegou a Chimpo. Franco. De Alex Gómez. A defensa sabe a realizar agora Reconquista. Reconquista que é dos equipos que menos goles recibe da... O balón creo que chegou a tocar no blocaxe. E o balón que deu outra vez no pau, que van 4, non? 4 tiros ao pau e unha parada de Pablo. Ataca Reconquista. Parada de Darío. Dubran enfadadísimo coa defensa. Polo ese Rexé, que despois da parada de Darío parecía que non jugaban, estaban moi atentos, daí o enfado de Dubran. Temos no pivota Thiago Vidal. Ter traballo Samuel Aaron. Individual de Labartete nesa finta de brazo sobre Gabriel, anota o xogador 4-1 para Calvo Siria. Parada de Pablo. Lanzamento de Gabriel. Boa Pablo, xogada de Navartete. Desasuste aí na defensa do Calvo Siria. 1-5. Mario. Golpe Franco. Tira dura Gabriel, mete a Julián este lateral dereito. Está contento o adestrador, é normal, al final. A ver, que estamos encontrando boas accións de lanzamento. Sí, pero bueno, hai un par de intervencións de Pablo e os paus. Boa Mario, boa xogada de Mario. Boa acción de Mario, esa finta punto forte. Intenta correr ao contragol. Reconquista e mal saque. Como decía, non, o sea, está bastante atento Siria no ataque. Pero sí é certo que 4 tiros ao pau. Sí, bueno, a ver, 4 ao pau, pero tamén se quedou foron tocados de Cacho, incluso con tocada de Pablo, de portería, pero están sendo accións que hai que lanzar, tanto como de Gabriel. Temos que estar un poquinho máis atentos nesa acción. Lanzamiento en Labartete en apoio de Cadeira, anota. Agora que tente roubar o Calvo Siria, pero acabou anotando o xogador do equipo vigués. 2-6. Están dicindo que se escoita baixo. Ter que berrar. Quitaremos los micros, berraremos. Desdobra él, finta de brazo de Chimpo, el gol de Chimpo se lo paga un quinto. Segundo gol para él. (3-6). Pérdida de balón de Reconquista,
busca por ese balón a Javier. Contraataque. Edu. Gol de Edu. Contraataque de él, necesitamos esos goles después de recuperación o parada en primera oleada, 4-6 no marcador. Coutinho, Calvo Siria, Labartete, Pablo Garrido, Javi, Anxo en el extremo, gol de Anxo. Saque por estar adiantado Carlos Varela. Perdón. A ver, é que eu salgo con dos auriculares, entonces teño que... Julián que penetra 7 metros por defensa interior. Por la Valverde que sigue protestando, pero la defensa era clara, colocóse dentro de 6 metros, primeiro 7 metros do encontro para Calvo Siria, será Chimpo, anota entre as pernas de Pablo, o veterán Carballés, os máximos goleadores da Primeira Nacional. Ahora esa acción sobre Iago ganoulle moi ben a posición a Edu, é o que falaba ao principio, temos que anticiparnos porque unha vez que recibe le vamos a de perder. Xogador moi forte, moi físico, bueno, con moitísima calidade. Fora, cambio de posición entre Chimpo e Mario. Saca propio Mario, Julián. Falta en ataque. Corre nuevamente Reconquista. Franco. Golpe Franco. Javi Feijeiro que encontró a Alex nos 6 metros. Metió a Man. Ya despistados. 2 minutos para Samuel, creo. Dos minutos para Samu Veiga. A primeira exclusión do encontro, non, Pablo? Sí. Primeira... Aparte, creo que non houve un cartón a máis. Creo que un cartón para Edu. Sí. Ningún para Reconquista. Primeira inferioridade. Atacamos en porteiro. Dobla Carlos Varela. Pique Edu. Antes unha marcha Chimpo, Julián, Mario, boa blocase. Temos que ter moito ollo con esas accións, menos mal que se foi fora, pero a xogada ten que ser máis clara, vai nos pasar, senón como as fai 15 días con Alín, esas accións estamos xogando sin porteiro, costaron nos 5 goles fai 15 días con Alín, agora menos mal que Pablo non tuvo atinado, pero o lanzamento era claro para él. Son xogadas moi... Teñen que ser xogadas moi claras, por lo menos que o balón acabe fora, que o equipo contrario que leve tempo coller o balón. Gol de Julián. 6-9 gol do equipo Carballés, de Pablo aí, que está tendo moito protagonismo nos últimos ataques do equipo vigués, creando moito dano neses uns contra un, nesas penetracións, sacando cosas positivas para o equipo vigués. Seguimos en inferioridade. Darío que deixou o seu posto a Aaron,
Dobla Edu. Aaron. Mete velocidad de Calvo Siria. Mario. Ahora para Julián. 7 metros. Muy buena jugada ahora de Julián García. Sin balón ahí de Julián antes de recibir. 6-10, va a lanzar Chimpo para recortar distancias. Gol de Chimpo. 7 metros. Recuperamos a igualdade na pista. Ten moito ollo nesa zona de 6 metros que entre como se xoga con Iago xa desdoblan para xogar agora ese 2 para 2 con el. Lanzamento de Javi, parecía lanzado, pero sacó ese pase sobre Iago. Moi boa xogada de a defensa de Reconquista. parecía como a min que iba a lanzar Javier, pero encontrou ese pase sobre Iago e agora parada de Pablo. Lanzamento de Julián, un lanzamento bastante centrado, sinxelo para o guardameta. Boa xogada aí, por outra vez para Pablo. 7 metros clarísimos de Aaron. Sobre Pablo González. Ese Eranxo repetirá o lanzamento desde os 6 metros e volve a anotar. Dura que fai un troco na portería, sae Darío do campo, entra Alex, será que Darío que vai de, non sei se chegou a tocar un no, non está acertado Darío. Dura con Alex, acción de Julián. Golpe franco nesa axuda de Remeseiro que saiu nese segundo en defensa máis no extremo, en ataque. Ataca Mario. Golpe franco de Javier. $7-12, minuto 16. Partido que se pon costa arriba xa para Calvo Siria. Boa xogada de Chimpo, Julián, non lanza. Chimpo de novo, boa hora de Chimpo. Chegou a tocar Pablo. Chegou a tocar Pablo González. Así que de perder. No, non ten a posición. Aí, Javier. Ataca Reconquista. Son un pouco xa o ritmo do encontro despois dos primeiros minutos. Defensa aí de Samu. Vaya pase sobre Iago. Volve a anotar o pivote que está facendo un partidazo no que vai nestes casi 17 minutos. Mario lanza. Gol ahora de Mario Cancela. Un contra un anotou o lateral Carballés. Vaya continuidade por paso sobre Remeseiro, golpe franco. Ataca Reconquista. 9-13. Mais 4 para o equipo vigués. Xogada individual. Boa definición. De Cristian. Bastante cerrado Remeseiro, pero con ese liftao anotou o extremo. Doble cambio, sae do campo Mario e Varela, entra Diego Antelo para dirigir o ataque e máis Rubén Anes. Chimpo, Julián, Diego, para Julián, se queda ahí atrás a Diego, Chimpo, finta, golpe franco. Aviso de pasivo, vuelve a detener Pablo González.
Reconquista, que está en superioridade porque Aaron quedou no suelo despois dese intento de recuperar o rexeite. Bo pase desde Anxo de Vaselinas, o de Alex volve a anotar 9-15. Necesitamos algo de aportación na portería porque non van 19 minutos, xa son 15 goles os encaixados. Ataca Julián, cruce para Chimpo, Diego Antelo. 2 minutos, ahora sí. Expulsión para Cristian Remeseiro sobre esa defensa de Diego Antelo. Primera superioridade numérica para Calvo Siria. Como aproveita o equipo carballés. Dubida Diego Antelo. Ahora invalidada. Moi atascado, a verdad que parecía que non tiñamos claro a posición dos xogadores. Sigue a posición do Calvo Siria. Ataque longo de Calvo Siria en superioridade. Chimpo, Diego. Pique de perder. Hay aviso de pasivo. Moi atascadísimo en ataque o Calvo Siria. Queda un pase. Chimpo. Que fai a xoga clásica, xogada. Boa xogada. A definición con esa rosca. É increíble o nivel o que está a xogar Chimpo esta tempada. Bo gol de Hugo Rodríguez Chimpo para resolver esta superioridade que está atascadísimo o ataque carballés. Ataca agora sen porteiro Reconquista. Chega Anxo no extremo e volve a anotar por o pau curto. Que temos que aguantar, Iglesias? Tiñemos que poñer unha webcam aquí para que a xente mira o que aguantamos. Pablo de novo. Boa parada outra vez de Pablo González, que está a facer un moi bo encontro. Dificultades no ataque carballés nestes últimos minutos. 10-16. Igualdade xa na pista, recupera ese Remeseiro a posición nese extremo esquerdo despois desa explosión. Navartete xogar aí con Iago, xa lle ganou a Samu. Hai 7 metros, non vale o gol, xa consideran que estaba pisando no momento do lanzamento. O que máis partido está a facer Iago. Anxo de novo encargado de executar o lanzamento e volve a anotar Anxo. Partido completísimo que está a realizar o equipo vigués. Está a demostrar porque é un dos candidatos a ocupar esas dúas primeiras prazas que levarían a fase de ascenso. Acá Diego Antelo, Julián, outra vez a Madeira. Hai 15 días contra la Lalín os problemas tiñamos nas inferioridades, que atacábamos en porteiro, que eran moitos goles, e hoxe é a Madeira que está impedindo máis anotación por parte do equipo carballés. Xoga Reconquista. Golpe franco de Gabriel sobre Costas. Para volver ao seu sitio. Lanzamento cerradísimo, volve a anotar. A pesar de estar con moi pouco espacio, agora está sacando a man
Cristian Remeseiro. Gol de Chimpo nesta segunda oleada, saindo dentro o cambio neste lateral dereito, anotando a Pau Curto. O único que está un pouquinho máis acertado no ataque Carballés, pero se non se defende, se non se recuperan balóns, vamos a ter complicado. No, a ver, é certo que o Calvo Siria este ano está a recibir moitos goles, feito un dos equipos máis goleados, pero bueno, suple esas carencias co segundo máximo goleador da categoría, con Chimpo, e con Mario Cancela, que tamén está a ter moi bons números, non? Que, bueno, hoxe non están entre o acerto de Pablo González e os paus, non estamos suplindo as carencias defensivas coas anotacións. Pois todo xa dito, non? Reconquista que está a xogar un moi bo encontro. Partido moi completo, as súas armas de ataque que falábamos de Iago, tendo moitas entidades, as fincas de Labarqueta máis de Pablo Garrido, e a portería está aparecendo tamén. E a Fortuna tamén, que ao final tema da... Sí, dos paus, non? Pois, lanzamento en bote de Chimpo. Verdad que non foi o lanzamento, e eso me resistiu un poquinho a Pablo, porque chegou a botar antes de entrar, pero foi gol, 12-18. Manda xogada Costa no centro. Remeseiro por fora, que gol na súa posición, Labartete. Intentaba buscar xa a Iago, parecía aí unha man para cortar, e agora sí que en contra. Gol de Iago. Gol a hora de... Que dano nos está a facer nesa línea de 6 metros o pivote Víguez. Minuto 25 da primeira metade. Gol de Chimpo. Xa, non sei, dos 13 goles que levamos, pode levar xa a mitade, máis ou menos, seguro. Ten que sumar para seguir sendo o segundo máximo goleador da categoría. Pero necesitamos que sume alguén máis, non? Anima o Vila de Noia, que volve a ter unha magnífica entrada. Ataca Reconquista. Golpe franco sobre Iago Rivas. extremo dereito Iago Rivas. Labartete. A fortuna que a nós non nos sorrí. Balón ao pau entra na portería de Ales. Xogada individual de Chimpo. É a demostración de que o balonmán son 4 cousas. Ou unha, ter a Chimpo. 14-20, segue máis 6 para Reconquista. Onde metió ese balón Agustín Franco Labartete. O cambio de porteiro non lle está a funcionar a Adrián Dubra. Non levamos ninguna intervención. Non, que vai ser o que falamos, non chegan a tocar, non hai... Tamén é certo que falamos moitas veces, non? Que para moitas veces os porteiros funcionan porque a defensa tamén está a facer moi ben o... Sí, pero bueno, porque no están habendo lanzamentos que están bastante cerrados, está levando ben a defensa aos xogadores hacia fora, pero aí Chimpo están encontrando igual case portería, aí blocaxe aí nese lanzamento sobre Chimpo, perdón, Diego Antelo intenta entrar, hai pasos, pitan pasos de Diego Antelo. Está a ver un gran definición no ataque Carballés. Pouco máis de 2 minutos para o remate da primeira metade, 14-21. A este ritmo vamos a levar unha boa saca de goles. Outra boa definición de Hugo Alonso.
Julián entre las pernas de Pablo. Está Julián aportando alguna idea no ataque. Aquí ahora Alex Gómez neste lateral esquerdo. Costa, lanzamento, primeira parada do Calvo Siria, primeira parada de Alex. Quere correr Calvo Siria, Julián, Rubén, Gabriel, Chimpo. Ahora sí que corría o Calvo Siria. Ao final hubo unha bo repregue de Reconquista. Manda xogada Diego Antero. Último minuto desta primeira metade. Saca Chimpo, xogada de Chimpo, pasos. Saca rápido. Uy. Sexto rarísimo de Ignacio Costas. Non entendín esa indicación do... No, porque do colexiado non lle dixolle que poden xa entrar a uns pasos dentro do campo, aínda non lle indicara o colexiado que entrase. Eu creo que ao mellor xa o colexiado tiña que haber, porque a verdad que... Si, no, el só se fixo un sexto de rapidamente. Parece non sei, como unha escordadura. Claudio Vila de Noia. Me parece que debe torcelo o no cello. Porque xa nada máis pousar, xa se que iso. Agardemos que non sexa nada. Esta lesión de Ignacio Costa é real. 51 segundos. Ataca a Calvo Siria para intentar recurtar diferencias. No, creo que... Quedamos un pouco. Quedou todo o pabellón en silencio, non entendíamos o que estaba a ocorrer. Pero vos xesto do... Si vos esto do Calvo Siria, costounos entendelo. Sí, porque digo, se a nosa Samuel está ali en 6 metros... Sí, porque ademais quedou unha sensación rara, porque o Reconquista tamén estaba na súa defensa. O xogador máis adiantado era Alex Vázquez. Xogada, como non, sobre Iago Vidal, pero apareceu Alex Vázquez. Últimos 15 segundos, tempo morto que pide Adrián Dubra. Último ataque desta primeira metade. Nothing. Último ataque. Vemos que prepara Dubra nestes últimos 13 segundos desta primeira metade. Un marcador 15-22. Zona de fondo a Rianseira. Os cuñados. Oh, que gusto da ter xente como Javier e como Suso España, que animan moito e ben a este Vila de Noia. Reanudarase o encontro, 13 segundos. A axuda de Lorena tamén aí no bombo. A Lorena os está o trío ao completo. Vemos que preparou Dubra. Jugada individual de Chimpo, van de Pablo, intentaba Chimpo ahora una rosca y me voy.
Non podes irte. Non me pode marchar. Quito aí. Deixa quieto aí. Remata esta primeira metade cun marcador 15-22, partido nada acertado do Calvo Xiria, tanto en defensa como en ataque. En defensa, pois digo, dúas paradas de Alex agora ao final, pero en ataque sí que estamos encontrando boas accións, pero están aparecendo os postes ou Pablo na portería. A conquista, verdad, que está facendo unha primeira parte moi completa, moi seria. Xoan apoiándose nese xogo de pivote de Iago Vidal, as penetracións de Pablo e Labartete. Vámonos a tempo de descanso, como se repito, con ese marcador 15-22 para a Reconquista de Vigo. Vémonos a volta. Boa tarde de novo. Viemos con o sorteo de hoxe. Paco, non se vai tocar nada, non te aviso. Hoxe temos 3 rapaces, 3 sorteos. Sorteamos unha camiseta, unha botella de viño, ao premio especial, unha botella de aceite. Vale? A ver, quen vai sacar a botella de viño? Xa sorteamos a primeiro. Quen saca a botella? Nombre? Xavier. Xavier, saca o número da botella de viño, por favor. Primeiro número amañado da tarde de hoxe. 2302. 2302. Ves como está amañado? Richie, mañana vas a comer a de tu irmán, que hay viño. A ver, ahora vamos a sortear a camiseta. ¿Quién saca camiseta? ¿Nombre? ¿Lo estás comiendo? Traga gominola primero. Jairo. A ver, Jairo, saca el número de la camiseta. 4477. Ah, ves como está amañado? A miña comadre acaba de tocar unha camiseta ao premio especial do día, que é unha botella de aceite Sabril. Manuel. A ver, Manuel, a moita responsabilidade, que é o premio grande. 4773. Ai, 4773. 4773. El novo tombo, Silvia, por favor. A ver si lleváis a los premiados. No tiréis sus números, ¿eh? Vale. ¿Tengo ahora al niño? Sí, tengo ahora al niño. A ver, ali ven a premiada da camiseta. ¿Quién quitó la camiseta? Jairo. Hay que comprobar que el número es correcto. Un niño, está un cuñado que aplaude con las orejas. Bingo correcto. Un niño. Diana, camiseta. Silvia. A ver si ven Silvia a buscar aceite. A ver si Silvia ven ahí. Hasta Catalla, qué maravilla. Un aplauso para los premiados, para Xavier, Manuel y Jairo. Un aplauso para Jessica.
Vaise a reanudar o encontro entre o Calvo Siria e a Reconquista de Vigo, marcador 15-22 a prol do equipo vigués. Primeiro ataque para o equipo vigués nesta segunda metade. Vemos que volve Darío a portería do Calvo Siria, con Mario e Carlos Varela nos extremos, nos segundos Mario e Gabriel, no centro de defensa Aaron e Samuel Veiga. Costas para Labartete, a piques de perder, así é. Necesitamos empezar a recuperar balóns, correr. Vai Mario Cancela sobre Carlos, anota ante Gerai, que tamén hubo troco na portería do equipo vigués. Saiu Gerai Simes, primer lanzamento, primeiro gol para Calvo Siria nesta segunda metade, nese do extremo de Carlos Varela. Disculpas, Iglesias, que estuve fumando un pitillo. Que veches facendo de galloso. Sí. Como vos gusta. Sabes que sí. O meu xeito de coller o micro. É como che gusta a ti tamén. Segundo ataque para o Reconquista, Labartete que busca a Antón. A Anxo, perdón. Nova perda. Temos que correr, aproveitar. Gracias, Manuel. Que non está formada a defensa. Lanzamento algo precipitado de Mario Cancela, que se vai por enriba da portería. Pedía algo máis o lateral Carballés. Non o consideran así os colexiados. Por certo, se non nomeamos a asistencia técnica de Fernando García Pichel. Vaya, pasa aí de Javier sobre Iago, anota fantástico pivote, o primeiro gol para o equipo vigués nesta segunda metade. E a verdade que se non temos a Fernando, cuidado. Gol de Chimpo. Igual sin Fernando se nos coitaba mellor. Sí. Non sei agora, mira, fixenche un cambio. Fixenche un cambio de micro, a ver se é culpa do micro ou culpa miña. Eu agora mesmo teño a sensación que me escoito menos. Pois eu que escoito-te máis. Digo, o meu retorno é menor. Non sei na casa da xente como está, veremos os informantes. A Caramés, Carlos Cambón. Carlos Cambón, por favor, informa. Ataca a Reconquista. Costas, a piques de perder. Un pouquinho atascado agora o ataque vigués. Lanzamento de Javier, a pesar do contacto da defensa, ha puido sacar ese lanzamento e anotar. Batendo a Darío. Non vale o gol agora de Mario por facer pasos. Está me dicindo Caramés que agora ven. Pois non sei, non entendo. Entonces a culpa non é do micro, está claro. Non sei. Eu berro. Vemos a Caramés, a Carlos Camón tamén responde. Agora perfecto. Pues, non se fixo nada, só cambiar de os... Pois hai que mesturar os... Temos que rotulalos. Sí, efectivamente. Houbo perda nese ataque do equipo Carballés. Hai que marcar os auriculares, porque cambiámonos e agora sí que se nos escoita ben. Costas que encontra Iago, pero aparecía a man de Aaron, pero o balón sigue en posición, non sei se foi, sí, creo que por pé dun defensor do Calvo Siria. Segue a posición nas mans de Reconquista. Balón sobre Martín Rial no extremo e aparece... Boa parada agora de Darío Calviño. Darío. Bom pase de Mario sobre de Mario a Mario e anota o extremo Carballés, primeiro gol para él. Vemos que Reconquista nestes 4 minutos de segunda metade non está nada acertado, non está tendo o ritmo que tiña na primeira metade, a ver se con algunha recuperación que aparecese tamén así unha parada de Darío para poder correr e intentar pois acercarnos un pouquiño, meter un pouco de presión. Temos experiencia de grandes remontadas aquí no Vila de Noia, a ver se oxalá se hoxe outra, pero agora sacou ese lanzamento Javier. Esta tempada sabimos algunha de resultados asustados, ademais. Mario Gabriel. Ataca novamente Calvo Siria.
Cruce de Chimpo para Mario. Un golpe franco. Desdobra Carlos Varela ao lado contrario. Gabriel, lanzamento de Gabriel, fora. Desviado. Qué pena, porque en esa distancia sí que ten que lanzar. Coa forza que ten un moi bo lanzamento, Gabriel. Ben sacada esa falta en ataque, ainda se fixo daño, quedou tirado Gabriel. Mandan entrar a Manolanxo. Llevar na gorsa, Ao entrar no. co ombreiro, pois entre o peito e a gorxa, a verdad. Foi un forte golpe. E agora falábamos, xa está aquí falando con padre tamén, da esa norma que hai, como ahora entraron con as asistencias. Gabriel, joder, levou un forte golpe, igual que tamén foi antes como entrou o torcedura. Imagínate que Iago Costas antes non puidese seguir xogando, tiña que sair do campo, igual que agora ten que salir Gabriel. Al final é un forte golpe. Non sei, é unha norma que... Gabriel, que esa saída da gorsa, como iba a mellor na noz. E agora terá que estar 3 ataques o lateral Carballés sin entrar na pista. Ataca Calvo Siria, entra Julián García no canto de Gabriel Castiñeiras. Ataca Mario Cancela, finta de brazo, cruce para Chimpo. Moi ben aí Alex Gómez nesa defensa, boa continuidade, 7 metros. Moi ben esa continuidade de balón, ese pase máis. O primeiro de Chimpo a Julián, e Julián que encontrou a Aaron nos 6 metros, sacando esos 7 metros que volverá a lanzar Chimpo. Primeiro lanzamento nesta segunda metade. Apareceu Gerai, foi con todo abaixo ao seu lado dereito. Non vamos a facer comentarios, non? É o noso lanzamento fetiche e non funcionou. Adivinou non moi ben aí Gerai, foi con abaixo. ese pé abaixo para desbaratar ese 7 metros de Chimpo. Ataca Labartete sobre Aaron, ben defendido por él. Ben, agora Mario sobre Javier, pero hai que ser un pouco máis contundentes. Mario protestaba que podían ser pasos, pero a verdad que Javier fixo moi ben, botando con ese contacto. De aí a continuidade, agora lanzamento do propio Mario e parada de Gerai. Tiro igual un pouco precipitado Mario Cancela. Golpe franco non valiu a continuidade. Posesión que sigue para o equipo de Reconquista. Costas que vai buscar a Iago, boa man de Aaron. Hai que correr e intentar pillalos mal colocados. Lanzamento de Mario agora, que sí que anota. Necesitamos eso, aproveitar, como decía antes, calquera recuperación, unha parada, ou sacar, intentar pillalos mal colocados en defensa, porque cando sí que están ben posicionados, están nos costando máis. Pois non é un equipo que conceda moitas oportunidades, entón hai que aproveitalas ao máximo, todas e cada unha delas. Volve a encontrar aí Labartete sobre Iago. Novo gol para o pivote. Calidade do ten equipo vigués. Carlos Valera desde o extremo e aí pisando. Sí. Pisa Carlos Varela. É dicir, que calidade ten o pivote vigués. Ataca novamente Reconquista. 19-27 máis 8 para o equipo vigués.
Se distanciando paseniñamente. Moi difícil a jornada 12 para Calvo Siria. Ataca Reconquista. Ben, aí a defensa entre Aaron e Julián. A ver se subimos un puntiño. Xa subimos respecto á primeira metade, deslizamos un puntiño máis. Ben, aí Aaron. Boa continuidade, se cruza Javier, que estás moi acertado nesta segunda metade. Que non sei se será o terceiro ou cuarto gol para el Mario sobre o propio Mario García e anota o extremo ante o seu ex equipo. Saiu Mario García, saiu da canteira do Calvo Siria, pero o ano pasado non, anterior. No, creo que foi o ano pasado. Estaba en Reconquista. Segundo gol para el neste encontro, 20-28. Al pique de chegar ao minuto 10 desta segunda metade. Manda Costas. Acción, ataque, Labartete. Finta de brazo. Balón sobre Martín Rial. Ahora complicado. Ese hombre estaba escollendo, pero eso sí que era complicadísimo que chegase ás mans de Iago. Julián agora intenta encontrar a Aaron. Creo que o balón era posesión para Calvo Siria, xa que rebotoulle a creo que Alex Gómez ou non sei quen estaba aí dentro da área, e debería ser a posesión para o Calvo Siria. Alex Gómez, cruce para Javier Freijeiro, volve Pablo Garrido á pista. O extremo non se atreva a lanzar, aviso pasivo. Aí golpe franco aí de Mario sobre Martín Rial. Foi un aviso pasivo que incluso os árbitros dubidaron cando era moi claro, porque o xogador tiña opcións clarísimas de lanzar. Boa acción individual de Pablo. Ese 2-2 que nos está creando tantos problemas. Primeiro gol para él nesta segunda metade, 20-29. Chimpo, Mario. Golpe franco, a verdad que Alex Gómez está facendo un partidazo nese central defensivo. No, a defensa de Reconquista está a un moi bon nivel, como decía na primeira metade, é un dos equipos menos goleados da categoría. Vamos a ver por qué. Balón de Chimpo que se atopa que con non só está defendendo moi ben, sino que tamén está aparecendo a portería. Sí, na primeira parte apareceu Pablo agora Gerai. Todo o contrario que a nosa portería. Estamos a ter sorte. Creo que van un par delas para cada gardameta. Bueno, sí que tuvo un par de intervenciones moi boas Darío nesta segunda metade. Recupera este balón Samuel. Acaba perdendo. Recupera. Non se entenderon entre Samuel e Julián. Pero ao final ese balón foi un agasallo para Reconquista. Sai agora Samu Veiga o ataque. O jovencísimo pivote Carballés, que todo se ha dito está a resolver moi ben esta tempada na defensa. Lanzamento de Mario, parada de Gerai. Corre, bueno, aí por repregue de Calvo Siria. Empeza a xogar co reloxe e coa calculadora o Reconquista con máis 10.
Marca a xogada Pablo Garrido. Alex Gómez, aviso de pasivo. pasivo. Perda de balón nese pase sobre Javier. Julián, Gol, la bola de Julián García. Saiu, lanzou en apoio a pé cambiado, a defensa non lle saiu moito. Rápido gol do Calvo Xiria, 21-30. Saca Reconquista. Al final hay 2 minutos para Samu Veiga. Jugada invalidada por pasos. Balón para Reconquista e 2 minutos para Samuel Veiga. Para que se fora moi ben de Samuel. Thiago Rivas. E pois ben, chegou pois tardísimo, agarrando. A continuidade non podía haber, xa que cometera pasos, non valiu ese gol. Saca Reconquista, 21-30. Superioridade para Calvo Xiria. Novo aviso de pasivo. Martín Rial dentro extremo. Boa Parada de outra vez Darío. Darío Calviño. Sacamos un porteiro. Para Edu Cousiña no canto de Mario García de Seares. Chimpo colocar a Aaron no extremo do segundo. Mario Basovada, alto. Boa defensa aí de Anxo. Verdad que a defensa, o nivel defensivo de Reconquista Moi bo. o día de hoxe está sendo casi perfecto, hai moitas axudas. E agora boa acción, boa penetración de Julián, boas axudas e boa xogo de 1 contra 1. Boa repliega aí entre Aaron e Mario, golpe sobre Nacho, saca rápido. Boa man aí de Mario. Cancela, corre Mario para Edu. Topou moi ben a defensa de Reconquista. 2 para 4. Balón para Calvo Xiria. Tiramos outra vez a Darío. Recuperamos el jugador excluido, entra Darío Calviño nuevamente. Mario, Julián. Defensa de Alex Gómez de novo. La defensa de Reconquista es una Boa acción de maravilla. Chimpo. Reclama Nacho Costas pasos. Máis 7. Aí, 7 metros. 7 metros, está dentro Julián, dando defende a Thiago Rivas. Vai a lanzar Anso Fontán. Volve a anotar 100% para él dende os 7 metros. ...23-31, máis 8 para o equipo vigués. Moi difícil este encontro para Calvo Xiria. Sai Carlos Varela por fora, desdobrando. Va a xogar Mario sin 2 para 2 con Mario. Vale, recente que colle Aaron. El gol de Aaron Rodríguez.
Tropezan Aaron e Gabriel. Hai 7 metros. Que vai ser de novo o Anxo. Sigue anotando dentro dos 7 metros Anxo Fontán. El gol de Mario nese lanzamento en apoio. Escapa o balón a Remeseiro. Corre Ahora- Calvo Siria. Corre Pregue de Reconquista. Creo que se precipita moito Mario. Parada de Darío, ese contraataque de Nacho. Nacho a pouco máis entra co balón Sí. na portería. Para que se metió moi cerca de Darío aí. É o que suelen decir, nos contraataques non podes ir tanto porque se non das moita información o espacio queda máis reducido para onde poder lanzar. É verdad que foi casi pelotazo sobre Darío. Casi me sai dicir un balón ao boneco. Sí. Ataca Calvo Siria, 25-32. Ahora el Chimpo, Mario. Chimpo para Julián. Otro Franco. Agora nota así Mario nese lanzamento. Pide disculpas ao porteiro. No, a ver, Porque eso, el quere pasar o que vai a sacar. Mario sí que... mira que Pero agora que- esas accións... esas accións o árbitro pode chegar a excluir a pitar Mario. algo máis, non? Porque esas accións sí que hai que... Hai que ter cuidado con elas. Ao final, Gerai aí o que quere é pasar ya ao xogador que vai sacar de centro. No, pero o que dicíamos, non pode ser o árbitro pode interpretar que Sí. Mario que intercepta ese balón. Boa parada outra vez de Darío Calviño. Sobre Nacho. Bueno, pouquinho a pouco vamos recrutando. Mario, Ahora, Julián, vaya man, que vaya- pena, porque vaya podía man de ser un Gerai. puntiño de inflexión haber anotado, acercarnos a Sí, 5. a 5 goles. Víctor Garrido que pide tempo morto normal porque Yo creo que Reconquista, bueno, en defensa sigue igual de intenso, en ataque sí que están jugando a un ritmo un pouquinho máis lento. está aparecendo tamén Está aparecendo Darío. non? Al final de eso notase, é verdad que non sei, esa parada de Gerai, o mellor chega a notar o Calvo Xiria, pois o mellor daríalle bueno, un pouquiño máis de un poquinho emoción. máis de ánimo e de Sobre paixón. todo ao encontro. de folgos para afrontar estos últimos 9 minutos. Despois creo que estar máxima desventaxe, creo que foron 10 goles. Poder estar a 5 faltando 9 pois sería pois para seguir sería peleando, outra a cousa. mellor entrarían máis as dúbidas a Reconquista, de aí que ahora Víctor pidise tempo para Sí, bueno, creo que primeiro para calmar darle o ritmo. sí, un toque de atención, sí, a ver, non nos despistemos. Non sei se vai facer trocar algo no ataque. Reanúdase o encontro despois dese tempo morto de Reconquista. Alex Gómez. Boa jugada ahora de Reconquista, un gol de O balón Thiago agora Rivas. Thiago desdobrou ahora
Hugo Alonso arrastrou a Anes e penetrou Iago. Lanzamento de Mario en apoio, gol de Mario. A 7-33. Ahí de Anes sobre Iago Rivas. Le sobra Hugo ao lado contrario, Iago. Alex a piques de perder, recupera Aaron. Aaron. Corre Mario, cancela. Gol de Mario. Mario. Acercámonos a 5, 28-33. Pero notase moito a baixada de ritmo no ataque de Conquista. Si non a velocidade que tuvo na primeira metade, nin por asomo a está tendo nesta segunda. Anima a Vila de Noia. Está a si chamar somos... polas remontadas. Quen de recuperar. Hai pasos. 2 minutos para Pablo Garrido. Por lanzar despois de haber sinalado pasos. Protesta Pablo Garrido. Mira, pasos claros de Pablo. Non sei se non sentiu o silbato, lanzou, os árbitros decretan 2 minutos. Superioridade numérica para Calvo Siria, faltan 7 minutos. E anima o Vila de Noia. Non vais aos brazos a afección caraballesa. Mario Julián. Edu, golazo de Edu. Gol de Edu Cousillas. Os árbitros ahora paran o tempo. Eu non creo que vayan tardar moito en levantar a man. A verdad que ese pase de Geray para que sacase foi fora de zona, dai que pararon o tempo. Sacas en porteiro, Reconquista. Está a levar, como vencíamos nos últimos minutos, ataques longos, moi pausados. Boa defensa ahora de Calvo Siria. Aviso de pasivo. La Bartete, perde de balón. Perde de balón. Corre Rubén. Trabucase Rubén Anes. Foi unha pena, porque era unha oportunidade para meter máis presión aínda, acercándonos a 3 goles. Pero bueno, temos que seguir presionando, a ver se recuperamos algún balón. Antirriba. Golpe franco de Julián sobre él. Anima o Vila de Noia. Balón que se vai fora. Calvo Siria, tempo morto que pide Adrián Dubra justo antes do minuto 25. Queda ainda ese segundo as. O que non sei é se queda algo de tempo da exclusión de non Pablo. pode quedar moito, pero son dous ataques moi longos de Reconquista. Eu creo que sobre todo no ataque foise por completo. Eu creo que esa desconexión, Esa verse con ese máis 10 ou, bueno, con ampla vantaxe quixo ralentizar un pouco os ataques. A ver, Pablo, que me están vacilando porque compré un teléfono novo esta semana, ¿no? Aí o teu compadre que é moi simpático. Eso vale moitos caros. Esta é unha discoteca móvil, nunca mellor dito. Vaise a reanudar. A ver, que se note o salario que nos pagan os Exacto. comentaristas do Calvo Siria. Que acórdate que hoxe tiñamos que facer folga
Xa se ve. Porque, bueno, queríamos mudar o convenio colectivo dos comentaristas. Pois sí que seguimos en superioridade. Mario sobre Chimpo. Lanzamento de Chimpo, gol de Chimpo. Que tamén aí na caída, non sei se torcería, sae coxeando. 30-33, últimos 5 minutos. Viviremos, xalá que sí, outra... Hoxe non está aquí Sandra. Temos moitas veces unha médica aquí moi preto de nós. Xa lle pedín varias veces unha receita, unhas pastillas para... Agora aí esa acción individual de Labartete. O Chimpo non entra. Ese lanzamento de Mario fora. Aí golpe franco. 4. Quedan 4 minutos e medio. Chimpo. Chimpo, Julián. A defensa de Reconquista segue prácticamente ao mismo nivel, non? Unha defensa moi intensa durante todo o encontro. A clave foi o baixón ofensivo. En ataque, non? Ao menos sí. Foron ao descanso con 22 goles, pode ser? 21 ou 22 goles. Sí, 22, 15-22, 15-21. Bueno, a ver si, mira, logo ven 12-13 goles na segunda metade, non? Notas o baixón ofensivo de Reconquista de Vigo. Sobre todo xa no ritmo, na circulación de balón. Decíamos ben xogado o tempo morto de Dubra que pediu xusto antes do minuto 25. Pero ahora sí que me sorprende porque é o seguinte ataque, non? Sí, prácticamente o seguinte ataque. Pero creo que era algo que non lle estaba gustando ou quixo recalcar. Daí que pedise de novo tempo morto. Está facendo a indicación da xogada que se vai a realizar cando se reanude o encontro. Bueno, que podemos decir, ao final é un bon encontro. Estamos a vivir no Vila de Noia. Un equipo que en ningún momento e ante ningún rival baixa os brazos. Diría tamén podía dar o partido por perdido con esa máxima diferencia de 10 goles. E aí está. Gritando. Claro, para Chimpo. Balón que se le quedó atrás a Mario. El balón que se va muy alto de Labartete. Menos mal, porque podía ser a puntilla do encontro. Lanzamento Chimpo a Pau. Volven os Pau na segunda metade. Que magua este ataque. Dorme o balón como non Reconquista. 3 minutos e medio. A pouco se nos vai escapando das mans. Mais 4 para Reconquista. Dorme o balón. A subía o Vila de Noia. Aviso de pasivo. Parada de Darío, que se foi con todo ese lado esquerdo. Saca rápido, pero é moi largo. Moi alto, moi longo para Edu. Bueno, estamos nese punto, non sabemos se hai que correr, non precipitarse ou non. Magua. No, a ver, Edu iba só. A ver, sí que había non sei quen replegara, pero creo que tiña distancia suficiente, pero o pase foi moi longo de Darío. Reconquista. A defender moi ben agora nestes últimos minutos Calvo Siria. Aviso de pasivo. Dorme moitísimo balón o equipo vigués. El gol de Labartete. O gol agora sí de Labartete. Los goles ahora consecutivos para él que rompen un poco esas posibilidades de remontada, pero apareció ahora Mario. Mario mala fortuna porque quiso pasar, o receite quedou a él. Protestan e adormecen o balón o equipo vigués.
Vai ser o parador remeseiro, pero ganou lle ben a espalda. Hay 7 metros, pero vaya parada se acababa de sacar Darío Calviño. Magua, hay 7 metros que provoca Rubén Anes. Entra Alex Vázquez. Entra Anxo tamén. Como non, Anso Fontán. Estaba no banquillo. Buscará seguir con esa 100% de efectividade. Sigue así con ese gol que acaba de anotar Anxo, 31-36. Ataca Calvo Siria, minuto y medio. Difícil sacar puntos de aquí. Chimpo. Pesca Chimpo. Mario. Como no, Partidazo de Alex Gómez. La verdad que igual de Chimpo. Hablaremos de Chimpo, de Navarrete, de Yago, pero partido de Alex Gómez en defensa. Que simplemente non recordo a nadie que se espectacular. fora del nese 1 contra 1. Chegou a un lote de axudas. Partido completísimo do defensor, que tamén actuou en ataque, pero en defensa Bueno, sobre todo defensa, o partido. un partido impresionante. O defensa vigués, aviso de pasivo, 30 segundos para o remate do encontro. Pasa sobre Antón, a Vaselina apareciu. Leiulle ben ese lanzamento Darío. Últimos segundos de encontro. 20 segundos Mario, Edu. Gol de Gol Edu. de Edu otra vez. 33-36, últimos 10 segundos. Vai a rematar o encontro. Os 2 puntos que se van para Vigo, que vai seguir aí no alto da táboa. O Ar tamén ganou, Lanzarote tamén. Boa parada Rematamos de con Darío. outra parada de Darío Calviño. Bueno, bon encontro. Era un encontro moi difícil. Sí, contra un equipo que ven dunha xeira de resultados, dunha confianza altísima, demostrando esa confianza na primeira metade, na segunda sí que xa se confiou, creo eu, en demasiado. O Calvo Siria tirou de fe, como sempre, non lle dá as costas ao encontro nunca. E aí que estuvera a 3 goles faltando algúns minutos, criou un pouco na remontada, pero apareceu aí Navarrete, creo eu, para romper esas esperanzas. 2 puntos, xa digo, que se van para Vigo, 33-36. Temos aí xornada entre Jornada o semana. mércores, o Calvo Siria que visita a localidade da Cañiza. O último partido do sábado, ano, no, porque o sábado ainda xogan aquí contra. pero aquí, o Aquí último contra partido do ano Luceros. Despois, na última jornada sería fora. No, en pero Pontevedra, referíame a pero última a xornada do ano en aquí. Carballo será A aquí o semana sábado que- que ven. Eu non vou a estar. Vou vos mandar saúdos dende Sevilla. Tómalle aí un rebujito deses. Un rebujita pesqueito. Bueno, eso, final do encontro 33-36, victoria para a Reconquista. Edil, como sempre, un placer, vémonos Cando nas tabernas. nas tabernas. A todos vos gracias por estar aí, vémonos a semana que ven nese partido entre Calvo Siria e Luceros. Adeus. Adeus.